Y creo que este proceso é diverso, pero é capaz de crear un equipo que de verdade dé unha alternativa da gobernanza no Concello de Ourense. Creo que somos capaces de facelo. E non creo que haxa hoxe en día ningún dos partidos políticos que se presenten, nomeadamente os dous pilares fundamentais do bipartidismo, que estén en disposición de xenerar a mesma ilusión e de ter o mesmo equipo de goberno responsable. Porque está garantido e máis que demostrado que, aínda que teñas un partido político, ao final tes 40 familias aí metidas dentro e tes que facer as súas nas candidaturas, isto para esta familia, isto para esta outra familia, isto para esta outra familia. Por lo tanto, eu opino que non milito ningún partido político, pero eu opino que esa estrutura hoxe en día, tal e como están configuradas, sobre todo xa vos digo, as estruturas de PP e de PSOE, non poden dar resposta xa máis, nunca máis, ás necesidades que teña a cidadanía, xa non só no Concello de Ourense, sino máis alá.